Dende a súa inauguración en 2006, o aparcadoiro do Centenario arrastrou unha serie de problemas que finalmente acabaron coa empresa concesionaria inmersa nun proceso concursal e sen prestar servizo a tempo completo. O Concello iniciou entón o proceso para o rescate da concesión, co obxectivo de asumir a xestión directa desta infraestrutura. Se intentou durante moito tempo o acordo clave de todas as partes intervintes, que basicamente era os administradores concursales, a empresa e o Sareb, que as cuantías que se barallaban para unha recepción por parte do Concello eran aceptadas, pero simplemente querían que así o ratificara o propio Sareb. O Sareb non dá contestación e non é tempo de seguir esperando, polo tanto optamos polo que é máis doado e rápido para que o Concello se faga cargo deste inmueble. Tras longos e farragosos trámites, a Corporación aprobou no pleno extraordinario deste mediodía o expediente de municipalización que contempla a creación dunha comisión formada por persoal técnico e representantes municipais encargada de elaborar unha memoria xurídica e socioeconómica que avale a xestión pública do aparcadoiro. Unha memoria relativa aos aspectos social, xurídico, técnico, financiero da actividade económica de que se trate, no que deberá determinarse a forma de xestión entre as previstas pola lei e no caso no que en todo lugar se daría o cese da prestación da actividade. Durante o pleno abordáronse tamén outros puntos da orde do día, como a renuncia do concelleiro do PBBI, Miguel Ángel Vázquez, por motivos laborais, ou a aprobación dos proxectos a incluir no post da Deputación.